Sí, a lo largo de un día non te atopas a moita xente que te fale en galego, é máis difícil engancharte al idioma. A mí pasoume moitas veces de ir nun bar e falar en galego. O mellor sempre es entrar con un bos días, entón elos poden pensar que ti eres galego. E a primeira vez falanche galego, logo, cando ven que ti non falas moi ben o galego, falanche castelán. E ti continúas falando galego e dices, pode ser que non fale galego este camarero ou esta persoa. E logo xírase no seu compañeiro e fala galego, entón ti dices, fálame galego. A mí é un problema que tamén pasa nos países catalans, algunas partes más, algunas menos, que é o problema de que a xente ten unha costumbre a facer servir unha lingua nunos ámbitos e outra lingua noutros ámbitos. Algunos amigos gallegos a les no les gusta que yo hable en gallego. ¿Por qué? No lo sé, ellos siempre me piden que aprende castellano. Por eso, no sé, lo que pasa es que en Corea es una sociedad monolingüista, Comprendimos. por eso para mí muy difícil el problema idiomático. Me parece que los gallegos, algunos gallegos tienen vergüenza de hablar en gallego. Para moitos galegos que pensan que a súa lingua non é válida, o mellor é que unha coreana quere aprender o galego, porque farán preguntas. Esa xente que parece que non facese preguntas, logo seguro que fanse preguntas a elos mesmos. É importante. Vosotros tenéis que usar gallego moito máis que agora.